Boa tarde. Damos comenzo á sesión ordinaria de hoxe, 24 de setembro. Lo que temos un eco. Pero supoño que se lle pode baixar ese volumen, non? Baixar ese volumen. Vale. Ben, o primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algúnha manifestación? Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O segundo punto é a toma de posesión do cargo de concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular de Dona María Arca Nieto. Ten a palabra a señora secretaria. Ben, con data 18 de agosto de 2020 recibiuse no Concello procedente da Xunta Electoral Central de xeito electrónico a credencial expresiva de que foi designada concelleira do Concello de Bergondo Dona María Arca Nieto por estar incluída na lista de candidatos presentada polo Partido Popular ás eleccións locais do 26 de maio de 2019 en sustitución por renuncia de don Miguel Ángel Iglesias Mesías, do cal tomouse coñecemento por acordo plenario na sesión ordinaria celebrado o 30 de xullo de 2020. Informa esta secretaria aos concelleiros presentes que por parte da concelleira electa o 21 de setembro foron presentadas as declaracións referidas no artigo 75.5 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local e nos artigos 30, 1 e 31 do ROF, sendo escritas nos libros rexistro correspondentes que se encontran baixo a responsabilidade desta secretaría, co que pode proceder a toma de posesión do seu cargo. Polo tanto, invito a dona María Arca Nieto a que se acerque. E faga a xura ou promesa do cargo de concelleira. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Bergondo, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Pois, benvida María á Corporación de Bergondo. Gracias. O punto número 3 é a dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012 correspondente á información do segundo trimestre do 2020. Damos conta. E o punto número 4 é a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio público da Escola Infantil Municipal de Bergondo. Ben, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Unha vez que foi vista a necesidade de adecuar o texto da ordenanza á legislación vixente coa actualización das tarifas, incluindo o disposto no apartado 6 do artigo 23 de modificación da Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia pola Lei 7/2019 de 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas, no que se fixan as condicións para o financiamento por parte da Xunta de Galicia aos concellos da gratuidade da atención educativa nas escolas infantís de 0 a 3 anos para segundos fillos e fillas os sucesivos, este Concello procede á modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do citado servizo da Escola Infantil Municipal de Bergondo nos termos establecidos nos artigos 15 seguintes do Real Decreto Legislativo 2
2004 de 5 de marzo, polo que se aprueba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, actualizando tarifas consonte a normativa autonómica, incluindo esta gratuidade recollida no antedito artigo 6, que engade unha disposición adicional novena á Lei 13/2008, na que se regula esta bonificación justificada en razóns de interese público, impulso demográfico e conciliación, polo que en consoancia coa documentación que integra o expediente propónse ao Pleno da Corporación logo do examen de mesmo, adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente co quórum de maioría simple do número legal de membros a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación do servizo de axuda no fogar da Escola Infantil Municipal, cuxo texto modificado se recolle íntegramente no citado apartado primeiro. Segundo, expoñer ao público o presente acordo mediante anuncios no tabuleiro de dictos da Corporación e no boletín oficial da provincia para que polo prazo de 30 días hábiles que contarán a partir do seguinte o da publicación no boletín oficial da provincia, os interesados poden examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. E terceiro, as reclamacións presentadas serán resoltas pola Corporación en pleno e de non existir entenderase definitivamente aprobado o acordo provisional, debéndose entonces proceder en todo caso a publicación no boletín oficial da provincia do acordo definitivo e do texto íntegro da ordenanza. Ben, no seu momento se anunciou por parte da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia que nas escolas dependentes directamente da Xunta, das escolas infantís, me refiro, se aplicaría esta bonificación no segundo fillo para xa a partir do mes de marzo ou do mes de abril do que levamos de curso, deixando para un pouco máis adiante tanto as escolas que teñen algún tipo de concerto como as escolas municipais que tamén temos algún tipo de subvención por parte da Consellería. Pois ben, se foron, xa digo, dando estes pasos e, polo tanto, para poder aplicar esta bonificación ás familias que teñan o seu segundo fillo na Escola Infantil Municipal, no noso caso de Bergondo, temos que facer unha modificación da ordenanza municipal e iso é o que nos trae agora neste punto. Se inclúe esa cuestión da que estamos a falar e ao mesmo tempo si temos que adaptar a nosa ordenanza que xa viña do ano 2012 ás tarifas que xa ten tamén publicado a Xunta de Galicia para as súas propias escolas. É certo que se incrementan unhas contías, pero sí que teño que decir que en cantidades bastante pequenas, e expoñía outro día eses exemplos. E, agora o que temos que contar e prevemos que vai a ser así é que a Xunta de Galicia financie esas bonificacións e esas matrículas que deixa de recibir tamén, por tanto, o noso Concello. Está previsto que poderá financiarse por parte da Xunta de Galicia e neso, confiamos tamén. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nada que obxetar, adecuarnos a ese tipo de prestación que nos vai dar a Xunta creo que sempre é bo para todos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Si ben non é o mellor momento para facer subas de tarifas e consideramos que é maior a contrapartida que vamos a recibir, polo tanto o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa aos Veciños. Sí, primeiro que nada dar a benvida a nova compañeira de corporación. En segundo lugar, tampouco nada que obxetar ao respecto desta modificación. Votos, por tanto, a favor da proposta de modificación da ordenanza. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é a aprobación provisional da modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento de Bergondo, precisións de condicións de ordenación. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, de sesión ordinaria, ditaminou favorablemente propón ao Pleno a adopción do seguinte
Acordo. Antecedentes. Primeiro, por acordo do Pleno do 30 de xaneiro de 2019, procedeuse a aprobación inicial da modificación puntual do Planeamento Municipal, sexta precisión das condicións de ordenación, redactada polo arquitecto María Ríos Carballeira, coas puntualizacións indicadas polos efectos técnicos adscritos ao Departamento de Urbanismo do Concello de Bergondo. Segundo, o expediente estivo exposto ao público no Concello de Bergondo durante o período comprendido entre o 9 de marzo de 2019, Diario Oficial de Galicia número 47 de 7 de marzo, e anuncio no diario La Voz de Galicia do 8 de marzo de 2019 ata 9 de maio dese ano, vos incluídos, constando a presentación de 6 alegacións. Terceiro, o 22 de febreiro de 2019, consta informe xurídico sobre normativa xurídica de aplicación en orde a solicitud dos informes sectoriais previos a aprobación provisional, informe dos servicios técnicos municipais indicando os informes a solicitar de data 25 de febreiro e informe conxunto técnico xurídico de 27 de febreiro de 2019. Cuarto, recibironse todos os informes sectoriais indicados nos informes dos técnicos do Departamento de Urbanismo. Primeiro, informe da Delegación do Goberno, constante coa disposición adicional segunda da Lei 13/2003 reguladora do contrato de concesión de obras públicas, artigo 5 da Lei 34/1998 do sector de hidrocarburos, artigo 5 da Lei 24/2013 do sector eléctrico e artigo 68 do Real Decreto 1434/2002, polo que se regulan as actividades de transporte, distribución, comercialización, suministración e procedimentos de autorización de instalacións de gas natural. Recibes o 14 de maio de 2019 informe da Subdelegación do Goberno en Galicia, área de fomento favorable. O 17 de setembro de 2019 ten entrado o informe do Ministerio para a Transición Ecolóxica, Dirección Xeral de Política e Minas, emitido ao amparo da Lei 24/2013 de 26 de decembro do sector eléctrico, Lei 13/2003 de 23 de maio reguladora do contrato de concesión de obra pública e artigo 59 da Lei 34/1978 do 7 de outubro do sector de hidrocarburos, favorable. O 29 de maio de 2019 recibes informe do Ministerio de Fomento, Secretaría Xeral de Transporte e Dirección Xeral de Aviación Civil, emitido en senso favorable. Informe do Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo, consoante co artigo 35 da Lei 9/2014 ao 9 de maio de Telecomunicacións, e recíbese tamén informe favorable aos efectos dos artigos 34 e 35 da Lei 9/2014 de Telecomunicacións. Informe da Deputación Provincial consorte o artigo 23.2 da Lei 8/2013 de Estradas de Galicia, artigo 42 da Lei 12/2014 de Medidas Fiscais e Administrativas, recibido o 4 de xuño de 2019 favorable. Efectuouse a preceptiva comunicación á Delegación Especial de Economía e Facenda para os efectos do disposto no artigo 189 da Lei 33/2003 de Patrimonio das Administracións Públicas da existencia no termo municipal do centro especial con registro de saída do 7 de marzo. O 29 de marzo de 2019 recibiuse informe do Ministerio de Defensa, Secretaría do Estado e Dirección Xeral de Infraestructuras emitido en sentido favorable. O 6 de maio de 2019 recibiuse informe do EDIF de data 2 de maio de 2019 emitido en relación a modificación puntual sétima, pero que tamén fai referencia a modificación puntual sexta de xeito favorable. Este informe non fora solicitado polo Concello. O 15 de marzo de 2019 remítese o expediente completo a Xefatura Territorial da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda para os efectos do artigo 67 da Lei do Suelo de Galicia. O 21 de agosto de 2019 ten entrada informe da Directora Xeral de Ordenación do Territorio do trámite previsto no artigo 67 da Lei do Suelo de Galicia e se acompañan os informes sectoriais emitidos o resultado do trámite de audiencia. No citado informe recóllese de xeito expreso que non consta emisión dos informes solicitados á Dirección Xeral de Patrimonio e de Augas de Galicia, cuxos prazos de emisión consoante o artigo 67 remataron o 29 de xuño e 1 de xullo respectivamente, que en consecuencia enténdense emitidos en senso favorable. Remítense os seguintes: o informe da Axencia Galega de Infraestructuras emitido en sentido desfavorable, efectuadas as correccións no texto o 18 de xuño, remitiuse novamente modificado para informe o 19 de agosto de 2020 recibes o informe favorable da AXI, o texto finalmente presentado. Informe da Subdirección Xeral de Planificación e Protección Civil de 2 de abril de 2019 favorable. Informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural 13 de xuño de 2019 favorable. Informe da Sección de Minas da Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria 13 de xuño de 2019 favorable. Informe do Instituto de Estudios do Territorio 10 de xullo de 2019 favorable. O 26 de febreiro de 2020 a Delegación Territorial da Consellería de Medio Ambiente, Ordenación de Territorio e Urbanismo no trámite do artigo 67 da Lei do Suelo de Galicia remite informe da Dirección Xeral de Patrimonio Natural emitido de modo extemporáneo.
e remite o resultado da audiencia aos concellos limítrofes recibindo a resposta dos concellos de Abegondo, Cambre e Paderne. Quinto, no período de información pública, segundo informe do auxiliar do rexistro, de data 27 de agosto de 2019, constan presentadas as seguintes alegacións. O 15 de abril de 2019, por Manuel Carabel Balsa, o 6 de maio de 2019, Mercedes Villamarín Fraguío, o 6 de maio de 2019, Jorge Fernández Daraoz García Lubén en representación da mercantil Inversiones Zoara SL, 29 de abril Comunidade de Propietarios do Polígono de Bergondo que representada por José Antonio Seane Ares, 29 de abril tamén da Comunidade de Propietarios do Polígono de Bergondo presentou 2, e 8 de maio de 2019 Bienes Inmuebles Corporativos Atlánticos 2008 SL. O 5 de decembro de 2019 emite ese informe polo arquitecto municipal sobre as alegacións presentadas cuxo extracto se reproduce a continuación. As alegacións que se lle entregan son as primeiras, faltaba a última, o 8 de maio. Polo que informa o seguinte: en relación á alegación presentada por Manuel Carabel Balsa, basicamente alega dúas modificacións ao texto aprobado, que son no artigo 19 da modificación para os edificios fora de ordenación non adaptados ao planeamento, se permite a reestructuración do 100% para a implantación de los usos permitidos, así como las obras e los cambios de uso que se ajusten a la ordenanza que resulte de aplicación. Modificarse tamén o artigo 128 das normas subsidiarias, no artigo 17 da modificación puntual, e se redefinen os usos permitidos en zona industrial por remisión aos indicados no artigo 113 do do decreto 183 do 26 de xullo de 2018, polo que se pode o plan básico autonómico que regula estes usos permitidos como usos principais en industrial e o terciario, e usos complementarios compatibles aos alternativos, residencial unifamiliar únicamente para guardia e custodia das actividades industriales ou terciarios dentro da propia parcela, comercial de categoría 2, de oficinas, recreativo, hotelero, servicios urbanos, espacios libres, cultural, deportivo, administrativo institucional e servicios públicos de categoría 2, protección civil, seguridad ciudadana, plazas de abastos e outros análogos, e usos prohibidos los restantes usos e categorías. Efectivamente, el uso sanitario asistencial non estaría contemplado en este tipo de edificios, o contrario que os usos permitidos non son os industriais a desenvolver nos planes parciais. Outra razón que alega para a incorporación deste uso en estes edificios están rodeados de edificacións co uso principal como uso residencial, cun déficit importante de equipamentos deste tipo e poboación moi envexecida, polo que solicita que para este tipo de edificacións amparables en licencia municipal, neste caso con edificación do ano 1979, previas a actual normativa urbanística se incorpore unha relación de usos permitidos que inclúa o uso dotacional de equipamentos sanitarios asistencial. Tamén solicita que se modifique a altura máxima permitida na ordenanza do solo de uso industrial regulado no artigo 128 das normas subsidiarias, aumentando as actuais baixa máis 1 por debaixo dos 8 metros a baixa máis 3 por debaixo de 14, mantendo que se poderán admitir excepcionalmente maiores alturas como consecuencia de razóns técnicas derivados do uso industrial nun 20% da superficie da factoría. Este técnico considera lóxico e interesante a inclusión do uso dotacional de equipamento sanitario asistencial público ou privado entre os permitidos para edificacións non adaptadas ao planeamento, por lo que se informa favorablemente este apartado, incluso pola posibilidade de admitir excepcionalmente maiores alturas como consecuencia de razóns técnicas derivadas do uso permitido, instalacións singulares nun máximo do 20% da superficie da factoría, en parte xa recollido, sempre que este aumento respete as alineacións, retranqueos e altura máxima permitida, pola que se informa favorablemente o apartado primeiro da alegación solicitada. Non obstante, o aumento da altura solicitada en dúas plantas 6 metros supón un sustancial incremento do aproveitamento urbanístico do volumen actualmente permitido e parece que supera o alcance dunha modificación puntual deste tipo, con a variación ambiental estratégica simplificada, entendendo este técnico que debe ser o novo Plan Xeral de Ordenación Municipal en redacción o que estudie en profundidade estas zonas e poda rediseñar en base a unha nova organización territorial os novos criterios, a oportunidade destes incrementos de volumen ou non, polo que se informa negativamente o apartado segundo da alegación solicitada. En relación á alegación segunda, en Mercedes Villamarín Fraguío, a alegación di que, dada a singularidade de edificación, cita en Brea 32A de Guísamo, na que as edificaciones colindantes presentan... Non é necesario, creo que temos todos o texto e ler todas as alegacións, o digo porque isto se engorrosa, ao final, o digo porque a proposta ao final é bastante longa e entonces, se temos todos o texto e lles parece ben,
pois únicamente Me voy a los acuerdos. xa citamos quen formulaba as alegacións, coñecemos todos máis ou menos tamén da comisión informativa o que supoñían cada unha das alegacións, nos vamos aos acordos. Os acordos, bueno, Sí. pois os acordos que se propoñen son os seguintes. Primeiro, estimar e desestimar as alegacións presentadas ao documento de aprobación inicial da modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo por decisión das condicións de ordenación, segundo se recolle no informe do equipo redactor de maio de 2020, os informes dos servizos técnicos de 5 de decembro de 2019 modificado logo polos informes de setembro de 2020 e 14 de setembro de 2020 e xurídicos do 15 de setembro de 2020 municipais, quedando incorporadas ao documento as modificacións aceptadas. Respecto á modificación de Manuel Carabel Balsa, se estima parcialmente en canto aos usos do artigo 128 das normas subsidiarias que se efectúa a modificación do artigo 17 da modificación, desestimando as restantes peticións. Respecto a de Mercedes Villamarín Fraguío, en nome de representación de Luborqui SL, se estima parcialmente o punto relativo a aumentar a altura máxima de 10 metros a 10,50, modificando tamén o artigo 117 das normas subsidiarias efectuado polo artigo 14 presente modificación e desestimando as restantes peticións. Respecto á terceira alegación de Jorge Fernández da Aroa García Lubén en representación da Mercantil Inversiones Toar SL, desestimación íntegra das alegacións. Respecto á cuarta, a Comunidade de Propietarios do Polígono, presentada por José Antonio Saneares, desestimación íntegra das alegacións. Respecto á quinta, tamén da Comunidade de Propietarios do Polígono Industrial, desestimación íntegra das alegacións. E a sexta, presentada por Bienes Inmuebles Cooperativos Atlánticos 2008 SL, estimada parcialmente en relación á redacción do artigo 105 das normas subsidiarias, que o artigo 12 da modificación e desestimada as restantes peticións. Segundo, aprobar provisionalmente a modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo por decisión das condicións de ordenación contidas no expediente nos expedientes electrónicos correspondientes, redactada polo arquitecta María Ríos Carballeira en base aos documentos denominados modificación puntual sexta das normas de planeamento municipal Concello de Bergondo por decisión das condicións de ordenación, documento para aprobación provisional de maio de 2020 de unha 27 páxinas achegado o 10 de setembro de 2020 con registro de entrada telemático 2022 e modificación puntual sexta das normas subsidiarias de planeamento municipal con o Concello de Bergondo que decisións das condicións de ordenación, informe relativo ao período de información pública datado en agosto de 2020, páxinas 1 a 15 con registro de entrada 1 de setembro de 2020, número de registro telemático 1909. Terceiro, remitir o expediente completo debidamente diligenciado a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda consoante co disposto no artigo 60.13 da Lei do Solo de Galicia. E cuarto, consoante establecido no artigo 189.1 da Lei 33/2003 de Patrimonio das Administracións Públicas, notifíquese a Administración do Estado a aprobación provisional do presente instrumento por ser a Administración titular do ben denominado Centro de Promoción da Autonomía Persoal de Bergondo, sito en Fiobre, Parroquia de Moruxo. Ben, bueno, pois se explica realmente xa bastante todo no contido da propia proposta. Entonces, bueno, simplemente lembrar o que xa comentábamos na comisión informativa. Esta modificación naceu parella a sétima a que aprobamos no mes de xullo e xa foron aprobadas inicialmente tamén pois con un pleno de diferencias, se non recordo mal. Conforme foron vindo os informes, pois así se foron adaptando os textos. Neste caso, de feito, houve un informe negativo da AXI e por eso tardou un pouco máis, porque houve que reformulalo en canto a esas precisións e despois facelo e despois volver a remitilo para que xa viñera ese informe favorable. As dúas modificacións, no seu momento xa comentara que viñan sobre todo solicitadas a nivel técnico polos técnicos do Concello de Bergondo, xa que as nosas normas son están obsoletas totalmente e daban e siguen dando esa aplicación lugar a moitas interpretacións que non debería nunha cuestión como o urbanismo debería ser o máis fidedigno posible en base á normativa que exista. Aparte tamén están adaptadas á normativa que foi salindo nos últimos anos, de feito aínda fai como a quen di 2 días tivemos aínda que facer modificacións no propio texto.
E, bueno, pois o obxectivo xeral desta modificación, que a verdad xa o propio texto un pouco o di, é, leo xa textualmente, a falta de concreción de definición por falta de adaptación á normativa vixente ou disparidade de criterios nun mesmo ámbito. Por lo tanto, o que se trata é de igualar todos esos criterios. É certo que con esta modificación que se aplica ao solo urbano, urbanizable e núcleo rural, vamos a igualar medicións de alturas, de definición de vivendas tradicionais fora de ordenación, adaptándoas á legislación actual vixente. Había cuestións, sobre todo, define moito fora de ordenación e cousas que se poderían facer en vivendas e en naves industriais que están fora de ordenación e que por esa mala redacción das nosas normas, mala porque xa digo, porque están obsoletas, bueno, pois hai cousas que están pendentes todavía de tanto vivendas como naves de poder bueno, pois ter unha segunda vida, non? Digámoslo así dun xeito que podamos entendernos todos. Polo tanto, non é solamente para negocios, sino que tamén é pois para os particulares, non? É dicir, tanto un tema de vivendas como un tema tamén económico. Despois da aprobación inicial, corresponde a exposición pública e, polo tanto, que se formulen as alegacións correspondentes, alegacións que veñen aí resumidas, pero bastante ben explicitadas, que o outro día na comisión informativa a xurista de urbanismo lles comentou tamén os asistentes da mesma, 6 alegacións presentadas, e, bueno, se explica tamén xa os motivos técnicos da aprobación ou rexeite desas alegacións. Como decía ela o outro día, algunhas das alegacións presentadas non son unhas malas propostas, ao contrario, son propostas que ao mellor se deben de ter en conta ou ben no pexón ou ben pois noutro tipo de modificación, pero que en todo caso exceden o ámbito de aplicación desta propia ordenanza. Por lo tanto, xa digo, non entro tampouco a valorar o contido desas alegacións nese ámbito, é un ámbito moi técnico, pero sí que é certo que hai, bueno, pois determinadas cuestións que están presentadas que, bueno, que sí que poderán terse e que deberíamos de aprobar e ter en conta en futuros instrumentos de planeamento. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Si, nos xa no seu día, cando presentou esta proposta, e dixemos que íbamos a apoiar a mesma, porque non víamos no equipo de goberno moito interés en sacar o plan xeral. Entonces, polo menos unhas normas que son de 1992, adaptalas á realidade de hoxe é o que menos debemos de deixar para outro día. Sí que é certo unha cousa que di vostede, que o máis fideligno en base á normativa debería de ser o pexón, pero do pexón nada se sabe. Nos gustaría que isto non fora o carameliño para retrasar ainda máis o pexón. A día de hoxe non se sabe moito del, tampouco apuramos os plazos, tampouco exiximos ás empresas cando se dilatan que cumplan co que teñen pactado. Por tanto, nós íbamos a apoiar isto, pero, reitero, isto debía de estar feito no plan xeral e non facer algo puntual para isto, é dicir, facer as cousas ao revés. Hasta vostede pode seguramente entender que un plan xeral non leva unha tramitación, que neste caso, para ser unha modificación puntual, foi longa xa demais, e aínda así, bueno, pois dende o 2016 que se iniciou pois a redacción dos contratos, 2017, si temos a sorte de que no 2020 poida ter unha aprobación definitiva ou a principios do 2021, será un corto plazo de tempo. E non hai ninguén que en tan corto plazo de tempo poida aprobar un pexón.
nin do Partido Popular, nin do Partido Socialista, ninguén. Por lo tanto, non nos acuse de non ter interese en aprobar un instrumento que é moito máis ambicioso, que sí cambia realmente as calificacións dos solos, cuestión que non fan estas modificacións puntuais. E como no seu momento tamén se dixo, estas modificacións puntuais tamén xa estarán integradas na ordenanza no futuro PEXón. Por lo tanto, é traballar xa para o PEXón. Ten razón, non a vou acusar de nada, só lle vou dicir que no ano 1999 se iniciou en Bergondo a tramitación do primer PEXón. Non sei se é que é como pouco... en tantos concellos, insisto, como en tantos concellos do PP. O día... Entonces, traballar, hombre, non lle estou acusando de nada, lle estou dando datos. Perfecto. Datos. 20 anos para facer un PEXón en donde se gastou no primer PEXón máis de 300.000 euros, en este xa ni se sabe, pois perfecto. Ten razón vostede, estou acusando de algo con datos. 1999 se iniciou en Bergondo o primer PEXón. Señor concelleiro, no ano 2010 vostede votou en contra do PEXón, dunha proposta de PEXón. Non só eu. Vostede, a oposición votou por non contar ca oposición e facelo por detrás. Señor concelleiro, vostede xa tuvo o seu turno de palabra, se empezamos así, voulle cortar. Ten razón, polo tanto, pero entonces non... vostede ten razón no que ten. E lle acabo de dar outro dato. Ou un plan que se levou a pleno. Sería mellor ou sería peor? Non nos diga que non fixemos nada dende o ano 1999, porque si se levou unha proposta que decaeu, olvidémola e volvemos a traballar de novo. E insisto, aprobar un PEXón non hai ninguén que o faga nin en 4, nin en 5, nin en 6 anos. Nin en 20. Ten a palabra, nin en 20, os gobernos do Partido Popular que eu coñezo tampouco. Ten a palabra o voceiro do BNG. En consonancia co expresado no pleno pasado, que era unha modificación tamén do mesmo tipo, o noso voto vai ser abstención polo mesmo motivo. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, imos, creo que, aprobar un instrumento fundamental, moi útil, un instrumento de planeamento urbanístico moi útil para adaptarnos, evidentemente, ao contexto actual, á legislación actual. As normas son, efectivamente, do ano 92 e teñen moitas cuestións que crean inseguridade xurídica e erros de interpretación ou diferentes interpretacións. Ao marxe diso, un instrumento útil, repito, por unhas cuestións como poidan ser o tema dos usos e de dar unha segunda oportunidade, por chamarlle así, a moitas vivendas e moitos naves, industrias e demais que quedaron despois de perder a actividade que viñan desenvolvendo no seu día, pois quedaron relegadas, digamos, a unha especie de limbo, de abandono incluso. Coñecemos todos moitos casos, non? Este é repito, darlles unha segunda oportunidade, unha segunda vida. Esa segunda vida, pois, esperemos e agardamos, como é lóxico, que repercuta en vida, con mayúsculas, para o noso concello, para a actividade económica e para o emprego. E dados os tempos que veñen, pois, con máis motivo. O noso voto vai ser favorable. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese aprobado por maioría. O punto número 6 é a declaración de efecto non utilizable e acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto o procedimento tramitado para a declaración de efecto non utilizable do vehículo marca Renault modelo Megane Berlina Comfort Expedition, matrícula 4880 FSR, adscrito no seu día ao Servizo de Policía Local dende a súa adquisición por cesión da Consellería de Presidencia no ano 2007,
ata o ano 2015, data da súa adscrición aos servizos xerais, e visto que consta no inventario se epígrafe 5 vehículos 5.1 vehículos con número de orden 12, clase de descripción vehículo destinado a policía local, matrícula 4080 FSR, marca Renault, modelo Megane Berlina con Ford Expression, cor branco-azul, número de bastidor combustible diésel, adquisición forma cesión, importe de 18.980 euros, órgano alcaldía mediante decreto 424 2007 do 4 de xuño, acta de recepción de xuño de 2007, destino departamento agora de servizos sociais, póliza de seguros coa compañía AXA, vehículo cedido pola Consellería de Presidencia en cumprimento establecido no artigo 9 da orde do 15 de febreiro de 2007, publicada no Diario Oficial de Galicia número 38, 22 de febreiro, abonado 25% do seu importe polo Concello, modificado destino Policía Local e Servizos Xerais no ano 2015. Visto que o taller consultado sobre a valoración do ben indica que polo estado do motor que está gripado, antigüedade e kilometraxe ascende a 500 euros, e visto que José Ramón Lorenzo Carou, concelleiro de Obras Públicas, Réxime Interior e Seguridade, informa que o vehículo non reúne os requisitos precisos para prestar axeitadamente o servizo público indicado, atendendo a naturaleza e o destino do ben, considerando disposto nos artigos 7, 112 e 118 do Real Decreto 1372 de 13 de xuño de 1986, polo que se aproba o regulamento de bens das entidades locais e constante cos informes educantes no expediente, proponse o pleno do Concello de adopción do seguinte acordo. Único, declara efecto non utilizable o vehículo marca Renault, modelo Megane Berlina con Ford Expression, matrícula 4080 FSR, dispoñendo a súa baixa no inventario de bens municipais como ben de dominio público de servizo público con destino a servizos xerais. Ben, este vehículo, como se suele dicir, xa non o fixo mal, pero xa era un vehículo que, cando pasou a adscripción xa a servicios xerais, despois de que votara eses 8 anos aproximadamente dando servicio no Departamento da Policía Local, pasou a formar parte xa do parque, digamos, de vehículos que están a disposición xeneral, pero sobre todo neste caso do Departamento de Servicios Xerais e de Vías e Obras. Se lle meteron xa arranxos suficientes e xa neste momento non cabía xa outro arranxo, dado que ademais tiñamos orzamentado xa no orzamento actual, valga a redundancia do 2020, a posibilidade de compra de algún vehículo, e se fixo con unha furgona de segunda man. Este vehículo xa non ten sentido amañalo e, polo tanto, procede facer a declaración de efecto non utilizable para poder dalo de baixa no inventario municipal. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Si, o coche xa, o pobriño xa debemos de liquidalo, pero espero que non pase como outro coche da Policía Local que está abandonado nunha finca municipal que ademais está chea de maleza no medio do polígono industrial de Bergondo. Que previsible vostede, señor concelleiro, cando falamos dun tema e despois meter outro polo medio. Que previsible. Vai correr o mesmo risco, porque é outro coche da Policía Local. Non se preocupe, este xa queda no taller. Vale, perfecto. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada que apuntar. Ten a palabra o voceiro de Alternativos Veciños. Nada que comentar. Votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 7 é a moción do Grupo Mixto sobre o Plan de Accesibilidade Universal. Ten a palabra o voceiro do BNG. Logo da realización dun pequeno estudo de campo, se ben é certo que os edificios públicos existentes están adaptados xa, tense detectado como case a práctica totalidade dos pasos de peóns existentes no noso municipio non cumplen con normativa de accesibilidade ou non estar adaptados para persoas con diversidade funcional, o que lles dificulta ou en algúns casos incluso lles impide poder facer unha vida autónoma sen depender da axuda de terceiras persoas ou en algúns casos ter que circular pola vía reservada aos vehículos que perigo que iso conleva. A modo de exemplo, sen ir máis lonxe, o situado en Sanfride, contra a Capela. Ademais, en diversos puntos do noso término municipal podemos atoparnos con farolas, postes do teléfono da luz ou contedores do lixo situados no medio das beiras rúas ou ocupando gran parte delas sen ter opcións posible para sortealas. Así mesmo, existen zonas nas que o espazo reservado para o tránsito peonil fai insuficiente para o paso de cadeiras de rodas ou calquer outro produto de apoio. Por outro lado, a ter tamén en conta, existe tamén outro tipo de apoio visual que consideramos necesario
cando menos nos edificios públicos, neste caso de titularidade municipal, como os pictogramas usados para sinalizar de forma visual as estancias dos lugares para as persoas que o precisan. No seu momento, a realización de infraestructuras como beirarrúas tal como están hoxe foron un avance. Sen embargo, a día de hoxe son susceptibles de melloras para facelas máis accesibles, que se deberían recoller nun plan de accesibilidade universal polo ben de todos e todas, para mellorar a calidade de vida da persoa que se enfronta día a día a dificultade de ter mermada a súa mobilidade, e polo feito de que en calquer momento calquera de nós pode ter unha discapacidade, ben sexa temporal ou de por vida. Ademais, tense en conta que as medidas a adoptar non dependen única e exclusivamente do Concello, xa que tamén se ven implicadas outras administracións públicas ou empresas como Luz ou o Teléfono. Polo exposto anteriormente, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: instar ao Goberno local a realización dun estudio de accesibilidade universal encamiñado a eliminación paulatina das barreiras arquitectónicas detectadas e a implementación dun sistema de accesibilidade cognitiva. Do mesmo modo, comunicar ás administracións correspondentes as que non sexan de competencia municipal e instalas a súa subsanación, igualmente coas empresas de servicios como Luz ou o Teléfono, con postes susceptibles de mudar a localización. Facultar a alcaldía e o concelleiro en Candelega a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir este acordo. Trátase de facer un inventario de barreiras arquitectónicas para telas detectadas e paulatinamente eliminando según sexa posible dentro das que sexan competencia municipal e as que correspondan a outra administración ou a algunha empresa de servizos instalos a súa corrección o antes posible, eso por un lado, e por outro sería a instalación de uns pictogramas nos edificios municipais que axudan, por exemplo, a persoas con trastorno de espectro do autismo, que eles, din que son pensadores visuais que se instrúanse mellor mediante eses pictogramas. Ben, como lle comentaba o outro día, somos máis partidarios da realización destas obras ou obras ou suministros ou o que sexa necesario e non da elaboración do plan ou deste estudio. O que creemos é que precisamente un estudio ao final tamén conleva a súa disponibilidade económica e que despois ao mellor tampouco íamos a poder realizar de inmediato, ni moito menos, que tampouco creo que sexa o que se pretende, ni moito menos. Por lo tanto, non estando en contra, obviamente, de nada o que se di aquí, dicir, isto é unha cuestión que se ten que ir abordando pouco a pouco, tanto nas beirarrúas nas que se poida ir, cada vez que se fai unha obra, se poidan ir, e comentaba outro día, apartando tanto postes como sinais ou facendo rebaixes nas beirarrúas e onde sexa preciso. Adoptar obviamente estos criterios e incluso, aínda que non se encargue ese estudio de accesibilidade, sí que, o que podemos ter é unha especie de compromiso, digamos, por parte do Goberno de ir anotando nos mesmos todas esas cuestións para no futuro tamén, ou no presente, ir facendo esas modificacións. E en canto o sistema digamos de sinalización nos edificios, é unha cuestión viable que podemos estudar e que sí que podemos facer. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra, pero non en contra das medidas, sino en contra da elaboración do plan tamén polo coste que poida. Pero non entendo, creo que entenda que non é polas medidas e que está no ánimo poder levar a cabo todas estas medidas que pouco a pouco, cada vez que facemos obras ou cada vez que se fai calquera actividade, na medida do posible xa se executan. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nos vamos a absternos nesta moción. Ten a palabra o voceiro de Alternativos Veciños. Sí, máis aló do custe que poida ter a elaboración dun hipotético plan de accesibilidade universal,
Nós particularmente non creemos que dito plan poida aportar unha información maior da que xa dunha maneira ou doutra podemos observar no día a día, non? Tanto é así que non só a observamos, senón que non sei se o ritmo que ao mellor gustaría ou incluso a nós nos gustaría, pero de alguna maneira se van suprimindo pouco a pouco cousiñas, non? Cousiñas ou cousas, non quero parecer que... Pero hai cuestións que o rebaixas das beiras rúas en diversos puntos. Por exemplo, por citar un exemplo, en Gandarío non fai tanto se fixeron no acceso á praia se fixeron unhas rampiñas para que usuarios, potenciais usuarios de cadeiras de rodas que tiveran maior ou menor dificultade para acceder. Nos pasos novos de cebra xa se fai, é dicir, hai cousas que se están levando a cabo e repito, non creo que a elaboración dun plan máis aló, repito, máis aló do custe que poida ter, que é importante, pero non creo que aporten unha información maior da que xa observamos e tamén, da liña do que decía a alcaldesa, tamén imos apuntando, imos comentando, e tamén estamos abertos como natural a suxerencias. Para eso son os robos, ás veces, os plenos, para tomar nota de diversas cuestións. Nós tamén imos votar en contra, obviamente, tamén como matizaba a alcaldesa, non porque estemos en contra, por suposto, de que se tomen as medidas, pero sí da elaboración dun inventario que non aportaría nada. Alguna cuestión? Vale, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, rexeitada. O punto número 8, a moción do Grupo Mixto sobre o protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar. Ten a palabra o voceiro do BNG. De maneira clara e unánime, as organizacións sindicais do ensino e as AMPAs, así como moitos concellos, amosaron o seu rexeitamento ao protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar 2020-2021. A proposta foi elaborada e aprobada unilateralmente pola Consellería de Educación, que se negou a negociar as medidas nel previstas, así como recursos necesarios para a súa implantación. Cunha breve análise do texto, podemos observar que a Xunta de Galiza elaborou o protocolo primando os criterios económicos por riba da calidade educativa e as garantías sanitarias, impoñéndolle a responsabilidade da súa planificación e execución ao persoal directivo e profesorado, ás nais e aos pais, así como aos concellos que se deberán facer cargo da prestación ou do sobrecusto de certos servizos, sen que a Administración competente en materia sanitaria e educativa, a Xunta de Galiza, asuma ninguna delas. Así, atopámonos cun documento no que non se respetan os criterios establecidos por norma para o resto da poboación, como poden ser as reglas de distanciamento persoal ou de aforamentos. Non se contempla por parte da Consellería ningún tipo de complemento económico nin a contratación de persoal a maiores, nin non docente nin de persoal docente, imprescindible para reducir o número de alumnado por aula. Non se recollen medidas específicas de ningún tipo para o alumnado de necesidades educativas especiais, o máis afectado durante o confinamento, nin medios de transporte nin recursos de reforzo maiores. Tampouco se adopta ninguna medida que solucione os graves problemas que se manifestaron durante o confinamento a hora de impartir aulas de maneira telemática, como a fenda digital no rural, a formación do profesorado e alumnado, nin a achega de materiais físicos e educativos para ter garantida a educación universal para os nenos e nenas. A maiores, desde o punto de vista municipal, debemos ter en conta varios aspectos. Tal e como ve recollido na Lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local, os concellos non teñen competencias en educación nin en sanidade, xa que estas son exclusivas da Xunta de Galiza. Malia isto, na disposición adicional cuarta da Lei 5/2014 do 27 de maio de medidas urxentes derivadas da entrada en vigor da Lei 27 de 2013, establecese que as competencias en materia de educación, saúde e servicios sociais que ten que asumir a Xunta de Galiza na aplicación da lei seguirán sendo prestadas temporalmente polos concellos mentre non se estabeleza o marco normativo para a súa transferencia á Xunta. En materia de educación, as prestacións que a entrada en vigor da lei prestan os concellos limitanse ao mantemento e limpeza ordinaria dos centros educativos de primaria. A altura na que estamos, setembro de 2020, por parte da Xunta ainda non se iniciou a elaboración da necesaria regulación para dar cumprimento á legislación, o que amosa unha clara intención de que sexan os concellos os que siguen a exercer esta competencia que non lle é propia. No punto 4 do protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 establece as medidas xerais de limpeza nos centros de ensino non universitarios.
Estas medidas de limpeza extraordinarias se irán realizar nos traballos nos centros educativos durante o desenvolvemento da xornada educativa que van moito máis alá dos que nestes momentos se realizan por parte dos concellos. Será, polo tanto, a Xunta de Galiza, a Administración con competencias en materia de educación e sanidade en Galiza, a que ten que asumir e financiar estes traballos e medidas de limpeza ás que fai referencia o protocolo, non podendo ser os concellos os que asuman nin a súa execución nin o seu financiamento. No Consello de Ministros do 16 de xuño de 2020 aprobouse o decreto polo que se transferirán ás comunidades autónomas 2.000 millóns de euros dos fondos COVID-19 para adaptar e cubrir as necesidades de educación como consecuencia da pandemia. Parte destes fondos, lóxicamente, correspóndenlles á Xunta de Galiza para financiar o incremento de custes derivados das medidas de adaptación ao contexto da COVID. Neste mesmo protocolo regulan as condicións nas que se deben prestar as actividades extraescolares, o plan Madruga e os comedores escolares. As asociacións de nais e pais de alumnado manifestaron a súa disposición a seguir prestando estes servizos, imprescindibles para facilitar a conciliación familiar e laboral, sempre cando por parte da Xunta se garanta a súa universalidade e o financiamento do sobrecuste. Así mesmo, a Xunta de Galiza, como administración competente en materia de educación e sanidade, debe ser a que asuma a responsabilidade destas actividades e non as delegue nas FAMPAs. A educación e a sanidade son aspectos fundamentais para o funcionamento da sociedade. A Xunta de Galiza, ante unha crise sen precedentes como a da COVID, non pode obviar a totalidade da comunidade educativa e os concellos, facendo recaer sobre eles a responsabilidade e o financiamento do sobrecuste no sistema educativo. As declaracións do presidente da Xunta sobre as obrigas que teñen que asumir os concellos en materia de financiamento e sobre as AMPAs, as que denominou operadores educativos, que manifestan a súa imposibilidade de garantir os servizos que prestan, son impropias de quen ten a responsabilidade do goberno galego. Polo exposto anteriormente, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: amosar o rexeitamento do protocolo COVID para o ensino aprobado pola Xunta de Galiza, así como apoiar as demandas da comunidade educativa nesta materia. Exixir á Xunta de Galiza a elaboración e financiamento do plano extraordinario de limpeza e mantemento dos colexios deste Concello derivado da COVID-19, asumindo a totalidade do sobrecuste. Apoiar as reivindicacións das asociacións de nais e pais do alumnado, abrindo con urxencia por parte da Xunta de Galiza un diálogo para resolver os problemas que impedirían o desenvolvemento do plan Madruga, dos comedores e das actividades extraescolares no curso 2020-2021. Emprazar a Xunta de Galiza a abrir un proceso de diálogo urxente coa comunidade educativa e a FEGAN co obxectivo de resolver os problemas derivados do protocolo elaborado de forma unilateral pola Xunta para garantir o correcto inicio e funcionamento do curso escolar 2020-2021. Dá o traslado do presente acordo á Xunta de Galiza, á FEGAN e á AMPA ou AMPAs que teñen implantación na localidade. Ben, pois como citamos aquí nos acordos, por unha parte sería solicitar financiamento para as limpezas extraordinarias que hai que realizar nos centros educativos, que é outra carga máis para os concellos, e, bueno, como exemplo, dar uns datos que do noso centro, do Cruz do Sá, para adaptarse ás normas que lles foron trasladadas. Tuveron que cambiar ata 3 veces durante o verán para adaptarse ás normas que lles foron trasladando, e a día de hoxe, bueno, non sei hoxe, pero esta semana que falei con eles, seguían sin protocolo para as actividades extraescolares, ou mellor dito, tiñan un protocolo que pagou a AMPA, pero non saben, non teñen noticias da Xunta, entonces non teñen seguridade de como realizar. Sí, será por protocolos, porque de feito onte xa saliu outro. Onte saliu outro protocolo xa de Consellería de Sanidade e da Consellería de Educación, universidades, etc., na que en teoría vai a ser o protocolo que se vai a implantar agora coas que xurdiron, e tamén o protocolo tanto para os rapaces con dificultades, tamén se cita na súa opción, non é o noso caso de centros especiais, e os comedores tamén hai outro protocolo tamén reciente
É unha pena ter que chegar a estas alturas e supoño que o que dirán é claro que el Ministerio, algún dirá que o Ministerio non reunir levando a cabo, tamén con un protocolo, digamos, elaborado por nós mesmos, pola empresa e obviamente consensuado neste caso co CPI, porque ademais ten que formar parte do plan de contingencia do propio centro. Ata fai 2 días non se sabía se en secundaria iban a ter que dispor de mamparas ou non iban a ter que dispor de mamparas. De feito, se estaban solicitando orzamentos e onte de feito xa temos a boa noticia de que esa cantidade de profesorado que se anunciou recentemente, sí que nos vai a favorecer no centro de Bergondo. No mes de xullo, o presidente da FEGAN se reunira coa anterior conselleira de Educación. Foi un acerto, por certo, creo que destituíran a conselleira, espero máis do actual conselleiro. E, polo menos creo que se van dando pasos. Non iba para nada nesa reunión co presidente da FEGAN, non estaban dispostos a financiar esas limpezas extraordinarias que non son xa limpezas, que son desinfeccións. E, polo tanto, nós tamén encarecidamente non é que solicitamos, é que exiximos á Xunta de Galicia que pague o que lle corresponde, que son esas desinfeccións. Cito tamén un informe realizado pola Deputación da Coruña que claramente os servicios técnicos da Deputación, é certo que non fai falta que sexan os servicios xurídicos da Deputación, os servicios xurídicos municipais opinan tamén o mesmo, pero este foi un informe que nos foi remitido por parte da Diputación tamén aos concellos, en donde claramente se estipula que non é unha competencia municipal. Fala vostede dos centros de primaria. No noso caso, a maiores os centros de os centros de infantil, o centro de infantil coas diferentes escolas unitarias e todas as obras de adecuación que estamos a facer. Si ben é certo, lles decía outro día que todos os veranos hai que facer labores de mantemento, como son lóxicos e melloras que se van facendo nos centros. Este ano, centros que estaban perfectamente adaptados a poder iniciar a escolaridade non puideron facelo. E máis todavía cando compartimos un centro coa Escola Infantil Municipal e temos 2 protocolos diferentes, o da Consellería de Política Social e o protocolo da Consellería de Educación, o cal nos supón todavía máis esforzo. Polo tanto, por suposto, pedir, reivindicar ese proceso tamén de conversa coa Federación Galega de Municipios e que se nos compense por esas cantidades que vamos a pagar a maiores. Espero que non solamente sean as referidas ás desinfeccións. Vimos de aprobar hoxe en Xunta de Goberno pola mañán unha modificación do actual contrato de limpeza municipal, incorporando precisamente esos costes, e xa solamente pensando de aquí a finais de ano non quero imaginar o curso todo o curso que ven sin ningunha financiación nese estilo. Se é unha cuestión na que moitos somos moi beligerantes e eu o teño comentado aquí varias veces, o que se nos dá a través do convenio para poder asumir a limpeza do CPI é unha miseria, son 19.000 euros, e o que se ten é que aumentar considerablemente xa o que xa tiñamos a día de hoxe e todo o que estamos aportando maiores. Non olvidemos que ademais o Estado a Comunidade Autónoma de Galicia lle transfire 93 millóns que son precisamente para educación, sobre todo. Por lo tanto, apoiamos obviamente a moción do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Mirade, o protocolo de adaptación ao contexto COVID-19 nos centros educativos non universitarios para o curso 2020-2021 é un documento adaptable que foi mellorado e para o que se escoitaron as aportacións da comunidade educativa. En xullo, a Consellería de Educación aprobou un primeiro protocolo e os equipos directivos comenzaron a traballar na adaptación dos centros educativos á nova situación hixiénico-sanitario.
Ao contrario do que vostede decía, que vamos a decir que non se reuniu o ministro coas comunidades autónomas, o 27 de agosto reuniuse o ministro de Sanidade e Educación coas comunidades autónomas para pactar un documento cuyas indicacións e medidas marco para todas as comunidades. O 31 de agosto, Galicia aproba o protocolo que inclúe a implementación destas indicacións acordadas co Ministerio, sendo a primeira comunidade en facelo. Os principios do protocolo defendidos polas autoridades sanitarias e os diversos especialistas, así como polo Ministerio de Educación, son: aposta decidida pola necesidade de acudir aos centros, conciencia de que é posible que se usan brotes en diferentes momentos que obriguen a adoptar medidas, adaptabilidade e flexibilidade á hora de adaptar decisións organizativas ou sanitarias, necesidade de coordinación entre as comunidades autónomas e o Ministerio de Sanidade e a xeneralización de medidas higiénico-sanitarias. O protocolo é un punto de partida sobre o que se continúa a traballar para dar resposta ás necesidades cambiantes, ensino semipresencial, rotatorio ou a posible instalación de anteparos. A limpeza dos centros, as recomendacións sanitarias en canto a limpeza dos centros veñen determinadas por parte do Ministerio de Sanidade e Educación. O protocolo da Xunta de Galicia só transcribe literalmente esas recomendacións. A Consellería de Educación vai asumir o reforzo de limpieza máis estricta nos centros da súa titularidade, centros de secundaria, que son aproximadamente a mitad dos centros educativos de Galicia. Nos centros que non son titularidade dos concellos serán as administracións locais as que asumas, tal e como establece a normativa. Posta a disposición de edificios. Impartir clases supón a necesidade de determinada logística e recursos, non só de espacios baleiros. A habitabilización de espacios para funcionar como centros educativos é complexa, mas cando leva consigo coordinar a mobilidade do alumnado, a distribución do profesorado e o servizo de comedor escolar. Por tanto, na maior parte dos casos non é viable facer desdobre de aulas nun mesmo centro educativo ou noutros edificios. Sen embargo, excepcionalmente, pódese estudar o uso de espacios alternativos, sempre que sexan casos justificados que cumpran cos parámetros mínimos. O que tanto din do diálogo cas AMPAs, non cabe decir que non hai diálogo. O 9 de setembro, a Consellería de Cultura e Turismo convocou ao Consello Escolar de Galicia, onde se expuxeron as suxerencias dos distintos agentes participativos de cada inicio de curso, profesorado, AMPAs, centrais sindicais, administración local e universidade. Nesta reunión, ademais, a Consellería comprometeuse a incrementar de forma substancial as cuantías das axudas a asociacións de nais e pais que xestionan os comedores escolares no conxunto de Galicia, co fin de facilitar as medidas de adaptación sen que isto supoña un persuicio para as familias no seu prezo do menú. Cabe destacar, do mesmo xeito, que Galicia vende a aprobar o protocolo específico para comedores escolares que amplía ou complementa o xa recollido no protocolo xeral, un documento co que se dá resposta ás necesidades das AMPAs. A máis deso, 2.000 profesores que se van a contratar. Por tanto, eu entendo que despois dunhas eleccións autonómicas onde o resultado foi o que foi e co inicio do curso, pois moitos intenten facer barullo cando, neste caso, a Comunidade Autónoma Galega e o Ministro de Educación están falando e están entre eles propoñendo documentos que a Comunidade Autónoma Galega está, ademais, aceptando como propios, transcribindos literalmente. Por tanto, me parece moi ben que unha pandemia como que está encima da mesa, pensemos que todo é malo. Non debe de ser tan malo cando a propia recomendación do Ministerio está totalmente transcribida no documento da Xunta de Galicia. Pero, bueno, cada un que interprete o que lle parezca, que faga o que crea nunha pandemia como esta. Ten gracia que faga vostede referencia a iso. Mire, nós non cuestionamos o protocolo en sí. O protocolo independentemente das súas modificacións que tivo e moitas, o primeiro protocolo que houbo non foi negociado, e ademais así o dixo a propia conselleira no seu día, o de xullo, non foi negociado, foi un documento que fixo exclusivamente a Consellería de Educación. Certo que ahora as aportacións que se foron facendo si que foron a partir de todo o barullo, como vostede o chama. Ninguén lle nega que o Partido Popular ganou as eleccións e efectivamente pois eso dá dereito a que ao final fagan o que consideren.
E en todo o que acaba de decir, o que vexo é que non lle preocupa que o Concello de Bergondo teña que asumir unhos costes maiores. Mire, vostede o dixo, na Lei Orgánica de Educación e nas leis de base na Lei de Base do Réxime Local, o deber de conservación de centros de educación infantil, primaria e especial corresponderá só aos concellos cando estes ostenten a titularidade deses centros, correspondendo ditas funcións á Administración Autonómica nos centros de titularidade autonómica. Vostede tamén o dixo, faltaría máis que aña encima nos de titularidade autonómica non tuveran que pagar eles. Agora ben, no caso de que o legislador autonómico optara no exercicio das súas competencias por ampliar as competencias das corporacións locais respecto á conservación e mantemento dos centros escolares, coa inherente carga financiera a esta ampliación conlevaría, a comunidade autónoma deberá por a disposición das entidades locais a correspondente provisión de medios económicos, materiais e persoais para o exercicio das mesmas de conformidade co artigo 7 e 27 da Lei de Bases. Estamos cambiando as condicións a mitade de partido e sabemos que temos que facer a limpeza dos centros de infantil e de primaria, pero que non temos que facer son as desinfeccións que figuran no protocolo. Non as cuestionamos. Esa é a diferencia. Eu non cuestiono eso porque sei que ademais se debe facer e ademais algo que imos a facer tamén no resto de edificios. Non cuestiono que o protocolo diga que se teñan que facer 2 desinfeccións durante a xornada escolar nas zonas de maior uso, como poden ser os lavabos, como poden ser os pomos, como poden ser os lugares en onde os rapaces toquen con maior frecuencia. E iso é o que se vai a facer. O que reclamamos é que esas desinfeccións que son a maiores, que as pague, que nas ten que pagar, que neste caso é a entidade que ten as competencias en ensino e a Xunta de Galicia. Solo unha cuestión. Mire, en xullo é certo que a Xunta de Galicia fixo un protocolo porque non existía outro. Recordo que me parece que o artículo 47.3 da Constitución di que en caso de pandemia quen asume a responsabilidade é o Goberno Central. O 27 de agosto, cando se reúnen os ministros coas comunidades autónomas, se remite un documento do Ministerio de Educación en donde a Xunta o asume por completo. Entonces non é que a Xunta fixera un protocolo como vostede intenta decir que aquí foi o seu rollo. Non, acabo de decirlle que non cuestionamos o protocolo, señor concelleiro, que o primeiro protocolo se fixo sin consensuar nin falar co profesorado. E en canto a responsabilidade do Goberno Central nas pandemias, podemos estar de acordo e só hai que escoitar ao seu líder, o señor Casado, e como agora lle bota a culpa ao Goberno Central por non facer as súas xestións na pandemia, pero eso sí, cando había que aprobar o estado de alarma, e eso se dixo aquí neste pleno por parte da súa compañeira, se cuestionaba que o Goberno Central tomara esas decisións. E, polo tanto, cando quixemos, Galicia incluída, ir xa de líderes e decir que nós podíamos xestionar porque tiñamos as competencias en sanidade, nese momento sí que queríamos ser maiores de idade. Sabe cal foi a resposta? Solamente para rematar, que Galicia puido soportar a pandemia un pouco mellor que en certos sitios. De todas formas, vou insistirle. O punto 4 da moción empezar a Xunta a abrir un proceso de diálogo urxente que a comunidade educativa africana que se resolver os problemas derivados do protocolo hablado de forma unilateral. Isto non é certo. O protocolo que se fixo simplemente copiou exactamente o que manda o Ministerio de Educación. As concelleiras deberán permanecer en silencio. Pero bueno, ten razón. De todas formas, a FEGAM e a FEM é moi bo telas de lado, non? Porque é igual, non vou perder o tempo. Non pode perder o tempo porque non ten argumentos. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, protocolos a esgalla. Páxinas no DOGA tamén as que fagan falta. Financiación, eso xa é outra cousa. Protocolos destes andan escasos para os concellos e para o noso concello en concreto, Bergondo. Esa é a realidade. O demais son falar de protocolos e seguimos falando de protocolos hasta mañán. O noso voto, tal e como lle comentaba outro día na comisión informativa, vai ser favorable. Votos, sí, por suposto. Para vostedes todo está perfecto, como sempre.
di vostede que se reuniron coa comunidade educativa o 9 de setembro, claro, uns días antes de empezar o curso. Non deixan pasar todo o verán e cando xa se modificaron 3 veces os famosos protocolos. Aí di moitas cousas, pero sigue sin dicirnos que se vai a facer con todo este alumnado que queda sin comedor ou coas actividades extraescolares que están aí pendentes dun fío. Ben, entendo que non quere contestar o voceiro do Partido Popular. Votos a favor da moción? Votos en contra? Enténdese aprobada por maioría. O punto número 9 é a dación de conta de resolucións da Alcaldía. Damos conta dende o 917 ao 1072. O punto número 10, mocións urxentes ou asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que plantexar? O punto número 11 son os robos e preguntas. Ben, dado que do pleno anterior quedaban por responder as preguntas do Partido Popular, son as que primeiro se lle darán resposta. Quere lelas ou xa vou directa á pregunta e a resposta? Pregunta e resposta, se foi por favor. Vale. Preguntaba ao Partido Popular. La obra de saneamiento de Cruz do Sar, despois de casi 6 años, se ha reactivado. ¿Cómo se solventaron los problemas que la han tenido paralizada estos años? ¿Ello ha implicado algún cambio en el proyecto inicial? ¿Ello ha implicado la ampliación de los usuarios del saneamiento? Si no es así, ¿por qué no se aprovecha para ampliar la red hacia Fiobre? Pois a obra de saneamento de Cruz do Sar se reinició porque se fixe unha resolución de contrato debido a que en parte a paralización viña motivada por unha reiterada reticencia do contratista a facer o que se dictaba polo director de obra e ante a posibilidade de perder a subvención da Deputación, cuestión que xa temos falado tamén neste pleno varias veces. Esta administración optou por iniciar un expediente de resolución de contrato ao que formulou oposición o adxudicatario, elevándose, por tanto, o expediente ao Consello Consultivo de Galicia, que deberá emitir informe preceptivo. Este informe preceptivo, por certo, o recibimos onte, nos devolven xa o expediente entendendo que non se deduce do escrito do adxudicatario, da empresa adxudicataria, que se teña oposición á resolución. En todo caso, será unha oposición á indemnización económica. Non hai cambios con respecto ao proxecto inicial, se optou por executar a solución contida no proxecto orixinario, porque ademais se fixeron modificado, pero se optou por facer este orixinario, e non pode haber ampliación de usuarios, porque a posibilidade de ampliación hacia Fiobre debería ser obxecto de outro proxecto ou estudio, xa que o actual estaba condicionado polo propio convenio coa Deputación. A pregunta número 2 é cando se tiene previsto iniciar las obras de la senda peatonal y saneamiento en Bixoi. En prensa, la Diputación anunció la intención de hacer modificaciones puntuales a instancias de los vecinos cuando tiene previsto reunirse con los afectados. A obra da senda peonil e mellora da estrada de Bixoi, que está en proceso de licitación estes días, está precisamente en proceso de análise das propostas presentadas. Pode observarse na plataforma de contratación. En canto ás modificacións puntuais, o que se falou nos hoy día é que esas posibles melloras se verían en obra e para iso non vemos necesario esa xuntanza cos afectados. En todo caso, no momento de replanteo e demais, será o momento de ver esas circunstancias concretas que se poidan mellorar in situ e sí, obviamente, cos afectados. 3. En el límite con el Concello de Betanzos, en la zona de Vila de Suso, se asfaltó una vía y en la parte que corresponde a Bergondo, en la parroquia de Cortiñán, se estrecha de tal manera que los registros del saneamiento quedan fuera del trazado sobre las cunetas de forma peligrosa para los vehículos y los viandantes. ¿Cuál es el motivo de esta diferencia de ancho en que ha quedado la carretera? Los vecinos piden una explicación. ¿Puede dar una solución a este problema? Se pode ver realmente nas imaxes dos visores. Non é así. O que pasa que ao estar máis limpos os marxes dá esa impresión de estreitarse. Os rexistros de feito xa estaban en parte, na súa meirante parte, fora do trazado. Punto número 4. Algún avance en la previsión de inicio de las obras del saneamiento en Lubre.
O plan especial do paseo fluvial do Río Maior está todavía pendente de informes de diversos organismos, por lo tanto non podemos prever o inicio das obras cando nin tan siquiera está iniciada a licitación, e de feito incluso faría falta o crédito, non? Pero insisto, está todavía pendente de informes. 5. La finca que sirve de aparcamiento a la playa de Gandaríos es de propiedad municipal o privada. ¿Se paga algún tipo de alquiler por su uso? ¿Por cuánto tiempo? É alugada. De feito, nos extraña un pouco esa pregunta, xa que temos falado deste tema en pleno non hai tantos anos, e si é certo que se paga un aluguer anualmente. 6. Se ha iniciado algún expediente de requerimiento a la entidad propietaria de la Casa Cortés de Guísamo. La maleza la ha invadido de nuevo y hay riesgo de incendio, así como evidente deterioro de la imagen del concello. Sí, se ten iniciado ese novo requerimento de limpeza de maleza. 7. Se puede instar a los propietarios del Pazo de Valdomir, tamén está invadida por la maleza. No Pazo de Valdomir o pazo é de titularidade dos propios comuneros, digamos, pero a finca é propiedade municipal, polo tanto, lle corresponde ao Concello. Está prácticamente desbrozada, pero é certo que falta unha parte importante, porque ademais tamén dá un camiño e se procederá nos vindeiros días. 8. Tenemos quejas por el depósito continuado de los restos del corte de hierba del campo de fútbol de Cortiñán. Pregunta, ¿el acceso al campo de fútbol por la parte trasera es público? ¿Pueden retirarlos y evitar en el futuro esta situación? Se deixa ali por unha cuestión de operatividade. É moito máis rápido despois cargar toda a erva xunta, e a verdade é que a nós non nos constan polo menos queixas da veciñanza. Ese acceso pola parte de atrás, coas salvedades de non ter ese inventario de camiños aprobado, é público. De feito, a día de hoxe está retirado, pero é unha rutina de traballo coa que se ven facendo nos últimos tempos e non está previsto tampouco modificala. 9. El desbroce realizado por las carreteras de Cortiñán hace más o menos un mes ha sido un despropósito, apenas cortó la parte de las cunetas y los cómaros quedaron igual. ¿Cuándo van a volver a cortarlos como es debido? Bueno, obviamente estas preguntas fueron realizadas en xullo, entonces, tamén quero precisar. O desbroce dos camiños en xuño se foi primeiro co rastro, por estar o brazo en aquel momento no taller, e despois no mes de xullo xa se foi rematar precisamente co brazo. 10. Hace 2 años se colocaron en montes y fincas unos carteles en los casos de incumplimiento de las distancias mínimas que establece la Ley 7/2010 de los Montes de Galicia. ¿Cuántos afectados cumplieron? ¿Cuántos quedaron sin cumplir? ¿Cuántas acciones se impusieron? Estes cartéis foron colocados para cumplir efectivamente coa Lei de Montes de Galicia e foi unha colaboración coa Xunta a través do distrito de Betanzos. Os datos que nos pasan, porque os datos os teñen eles, son que regularizaron 220 parcelas, aproximadamente un 55%. E somos un dos concellos precisamente con unha porcentaxe máis alta. Non se puxeron carteles en todas as parcelas que incumplen, e o feito de que non teñan un cartel tamén hai que indicar, ou que non tuveran un cartel non significa que non teñan que regularizar. E non temos datos das sancións. Punto número 11. ¿Cuántos expedientes urbanísticos se incoaron en el ejercicio 2019 y cuántos en el 20 relativo a obras mayores? Obras maiores que son segregacións, edificacións, demolicións e movimentos de terra, no ano 2019 se incoaron 114 expedientes, no que levamos 2020 89. Todo isto é salvo erro do resume da aplicación coa que se traballa no Concello, que é o TEDEC. 12. ¿En qué fase se encuentra el inventario de caminos? Hay quejas de vecinos que presentaron alegaciones y todavía no se han contestado. Está na mesma fase que da última vez que preguntou. Obviamente, se as alegacións están sen resolver, non se pode ter remitido resposta aos veciños que as presentaron. De feito, primeiro terán que aprobarse ou rexeitarse as alegacións e o texto definitivo, que ademais é competencia deste pleno, e despois notificar o resultado desas alegacións aos veciños. Algún veciño chamou estes días e precisamente foi o que se lles explicou, que non é que nos olvidáramos deles, é que os informes todavía non estaban e non estaba tampouco rematado o proceso. En que fase se encuentra a ordenanza de verquidos? Por parte se lle diu por parte técnica un adianto suficiente importante, pero todavía está pendente realmente de ultimar nestes 2 meses. O avance do plan xeral, non hai ningún avance do plan
como va el avance del plan general. Non sei se se refire a avance como título do documento ou se é como avanza o documento do plan xeral, pero bueno, é o documento para aprobación inicial. Unha vez que temos aprobadas estas modificacións puntuais, tanto a sexta como a sétima, e que ora a súa aprobación definitiva se lle corresponde a Xunta, temos pendente tamén de aprobar inicialmente a de San Cidre, conto con que próximamente tamén poida vir a pleno, e o seguinte paso pois xa será o planeamento, o pexón realmente. Se han realizado pruebas PCR ou de outro tipo ao personal municipal? Se fixeron probas serolóxicas por parte do Concello ao personal que estuvo en maior exposición no seu momento. A maiores, é dicir, policía, personal de servicio de axuda no fogar, algún personal tamén de obras, en función deso tamén se foron, e en función dos resultados tamén é certo que se foron ampliando. A maiores, despois nos adherimos ao convenio da CEGAN coa Xunta para as probas á policía local, tamén xa pasaron por elas. Despois xa no mes de agosto, no brote que estábamos a sofrir na comarca, se enviaron os listados que nos pediu o Sergas, parte con persoal municipal, que era o persoal de servicios sociais, o servicio de axuda no fogar especificamente tamén, a policía, a protección civil, os socorristas. É dicir, ese se fixo, xa digo, tamén por parte do Sergas. E estes días tamén se farán máis probas ao persoal que está en contacto co alumnado, véase persoal madruga, que está o persoal madruga, etc. E a última que se presentaba era si ya se han dotado los locales sociales de elementos higiénicos como hidrogel e desinfectantes. E, bueno, xa en aquel momento, de feito, xa estaban os locais sociales con estos, tanto con hidroxel como con desinfectantes. Ten agora, por rexistro de entrada, por pouco, por certo, ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Ten previsto o Goberno local reeditar a elaboración dos orzamentos participativos en alguna versión adaptada ás circunstancias derivadas do COVID? Ben, pois este ano é previsible que se retrase a elaboración dos orzamentos, do documento dos orzamentos, porque hai, bueno, pois partidas importantes que agora mesmo non estamos en disposición de coñecer. Léase pois o contrato do servicio de axuda no fogar, o propio contrato de limpeza e demais. Non se alongará moitísimo, pero sí un pouco. En canto que vostede pregunta o tema dos presupostos participativos, vemos complicado, sabemos que hai algún concello que si fixo algunha cuestión moi específica tamén con isto, pero se incluso este ano cuestións que están aprobadas nos presupostos participativos non se fixeron e non se van poder levar a cabo, tuvemos que facer moitas transferencias para poder, precisamente, facer sobre todo as obras nos centros educativos, a compra de EPIs, etc. E logo tamén é certo que algunha das propostas que se presentou entraban en incongruencia tamén coa situación actual do COVID. Insisto, vemos complicado facer unha proposta que poida ser encamiñada tamén co tema COVID nos presupostos participativos. Non lle digo que non, pero vexo moi complicado. Este verano, algunhas empresas do polígono industrial sufriron varios episodios de inundacións e outras incidencias derivadas do mal funcionamento do sistema. Tendo en conta a importancia da área empresarial como principal motor económico de Bergondo, ten previsto o Goberno local cometer algunha actuación de urxencia que alivie esta situación dada a proximidade do inverno e o conseguinte empeoramento da climatoloxía? Ben, este verán no polígono se dieron dúas casuísticas. Unha, as roturas da rede de abastecemento, que a verdade que xa ten os seus anos e precisamente agora pola presión si está sufrindo máis roturas. Precisamente estas labores de urxencia que se foron facendo e reposicións fan que este reposta nunha gran parte, na súa meirande parte, e se é conveniente, xa o temos falado, rematar precisamente esa reposición xa total. Eso non quere decir que en algún momento non poida haber unha rotura puntual que sea fruto dun accidente, que tamén houve unha das roturas que foi precisamente por unha pedra, e iso é un accidente que pode pasar en calquer momento. A segunda cuestión que se diu foi a inundación importante do día 15 de agosto, onde o volumen que caeu en Bergondo foi o maior en anos, de feito tamén en toda Galicia, e este é un feito puntual,
e especifico, sí que é un feito puntual que afectou o polígono, non é a primeira vez que esas grandes chuvias afectan ao polígono, pero máis todavía neste día en concreto, xa que afectou a algunhas naves, pero tamén afectou a vivendas, a particulares e demais que tampouco suelen ter demasiados medios, non? Faremos unha limpieza dos colectores, pero aparte de ocurrido ese día 15, non está habendo máis incidencias do que suele ser habitual xa no propio polígono pola súa propia fisonomía. É unha cuestión tamén é certo que problemática, e o que si observamos é que hai unha política de comunicación diferente, xa que se está trasladando moito máis á prensa, cuestión que non criticamos, pero bueno, é unha obviedade. A Xunta de Galicia anunciaba recentemente melloras no plan de transporte metropolitano para ser xa adxudicado, indicando que no seu polígono se beneficiará de maiores frecuencias ampliando conexións con Sade e o aeroporto de Alvedro. Ten algún dato o goberno local acerca desta mellora, se xa está activa, horarios? Non temos todavía comunicación, pero de feito tiñamos unha convocatoria da Comisión de Transporte Metropolitano para mañán, que foi trasladada para o lunes, e dentro da orde do día xa figuran esas novas actuacións programadas. Así que, bueno, conto con que se nos informe precisamente o luns nesa comisión, que, bueno, esa convocatoria que neste caso é online. Bueno, isto xa son robos. Varios veciños e veciñas trasladaronnos que a app de incidencias de información municipal Bergondo Contigo non funciona correctamente. Rogamos que den as instruccións precisas para a súa revisión e a posta de novo en correcto funcionamento. Temos coñecemento, de feito eu son unha desas as que non lle funciona tampouco xa nada ben. En tema de actualización, sobre todo de actualizacións, o estamos estudando, porque, bueno, non é unha cuestión así de unha actualización rapidiña e listo, sino que, bueno, é un tema un pouco máis elaborado e costoso tamén. Pero, bueno, obviamente, se temos unha aplicación, pois, sexa esa, sexa outra, e vendo que ademais funciona ben e que os veciños a usan, pois, bueno, miraremos tamén de actualizala ou de facer outra similar. Recentemente a Xunta inauguraba a nova rotonda na estrada C164. Rogamos en esta mesma colocar un sinal indicativo para ir ao Mosteiro de Bergondo, unha construción señeira significativa do noso concello. Xa está previsto, de feito, o día da inauguración da rotonda xa se nos indicou tamén esa cuestión. Unha tamén incluso de modificar o cartel que teñamos nos aquí e de leválo xa hacia arriba, e logo tamén de señalizar vindo dende a Coruña. Lles quedan un par de flecos que son cuestións menores e que seguramente deberán estar rematadas próximamente. Robos se den as instruccións precisas para o arranxo de diversas deficiencias no entorno da plaza pública de Guísamo, así como a limpeza da mesma, un banco roto, reposición duns bordillos desprendidos ou unha arqueta mal rematada. Bueno, na foto non se aprecia moi ben, pero parece como que quedou, parece como un bache cando pasas por... Sí, tomamos nota. Varias persoas que participaban nas actividades culturais municipais trasladaron o seu malestar pola retirada de algunhas delas, como tapicería, según aseguran, sen explicación. Así mesmo indican a súa disposición a adaptarse, como non pode ser de outra maneira, as medidas necesarias derivadas dos protocolos polo COVID. Rogamos reconsideren esta decisión e intenten consensuar de algún modo a realización das mesmas adaptadas á nova normalidade con persoas interesadas e empresas adjudicatarias. A ver, as actividades de cultura, deportes e servicios sociais especificamente, logo incluso tamén as dirixidas a xuventude, pero, bueno, sobre todo estas tres para o vindeiro curso se van ir retomando pouco a pouco, porque temos que ir vendo como os podemos encaixar. Polo tanto, incluso, de feito, coinciden que remataron os contratos que tiñamos coas empresas adxudicatarias. Coa empresa adxudicataria de Cultura e Deportes remata precisamente no mes de outubro, e iremos facendo, pois, contratos menores en función da disponibilidade que poidamos ter. Pero este estudio o estudio que se fixo foi tendo en conta as instalacións e tendo en conta tamén precisamente esas desinfeccións, ventilacións, persoal municipal tamén que poida haber. Si a cousa vai funcionando ben e podemos ir incorporando máis actividades a partir de xaneiro, se fará, e o mismo, pois, o mellor a finais de curso, no xa no último trimestre. É dicir, non estamos falando dunha programación como solíamos facer xa para todo o curso.
non é... hai que ir un pouco tamén adaptándonos. Decía antes o voceiro do Partido Popular que o protocolo do COVID das escolas, dos centros de ensino, fala da constante evolución. Eso é certo e además é positivo, e no noso caso, o sea, neste caso en concreto, tamén en función da evolución que se vaya vendo, pois poderemos ir incorporando algunha, pero que non foi a única de tapicería que non saliu. Se sacaron as que se viron pois que eran máis factibles de poder realizarse. Incluso tamén teñan en conta que se disminuiu, tamén se baixou o número de participantes en todas elas, pensando tamén en si despois, por calquer motivo, pois hai que facer unha corentena, etcétera, etcétera. Por lo tanto, por agora non se vaya. De aquí a decembro, esas son as actividades que se van a intentar levar a cabo, e en todo caso, a partir de xaneiro se estudará algunha máis. Bueno, Sí, lo que nos decían era eso, que estaban dispuestas a adaptarse, si tiñan sí, que... obviamente, Bueno, que facer así encaixes con material ou eso, que non tiñan problema. Bueno. Presentaron un escrito, bueno, algunhas cuestións que presentan no escrito, bueno, non estou para nada de acordo, decir, estamos falando de actividades que son voluntarias, actividades que ademais son lúdicas en moitos casos. De feito, primamos máis as actividades deportivas, as actividades encamiñadas a unha vida máis sana tamén, no sentido de que a xente tamén estivo moito tempo pois encerrada, a pesares de que Bergondo é un concello en donde temos, bueno, vivendas unifamiliares e onde temos unha outra disponibilidade que non hai nun concello onde hai pisos, non? Pero, bueno, aínda así, neste caso hai que ir pouco a pouco. Teña vostede en conta que hai concellos que nin siquiera sacaron nada. Hai outros que sí, que sacaron unha oferta igual, pero que terá que ir evolucionando. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Grazas. A limpeza de terreos das faixas secundarias, polo que vimos en prensa, vaise conveniar xa en Ouces. Solo vai a ser en Ouces. Sí, se vostedes lembran, pero bueno, entendo que era un pouco pesado, ou repasan o contido do convenio que veu aquí a pleno cando asinamos ese acordo para asinar o convenio. Unha das cuestións que se plantexaba como prioritariamente había, pero tamén había outros criterios, pero unha das cuestións tamén dun criterio prioritario era que esta posibilidade era para concellos afectados por grandes incendios ou con parroquias con grande actividade incendiaria. Sinceramente, cando firmamos ese acordo, non vía que nos poderamos acoller precisamente a esa posibilidade. O que víamos máis factible en aquel convenio e positivo era a elaboración do plan municipal de incendios e outras cuestións, pero non isto. Ben, o ano pasado houve 3 incendios en Silvoso, por sorte, sin maior cuestión, pero sí que os houve, e isto fixo, que Ouces fose considerada como unha parroquia, neste caso prioritaria, e, vale, en este caso, encantados de que sexa así. É a Xunta a que elabora precisamente ese listado de parcelas, que además non son as parcelas completas, porque son as parcelas precisamente que incumplirían nesa faixa que está delimitada. E o certo é que se dá o caso de propietarios en donde con unha parcela, poñamos o exemplo dunha parcela de 2000 metros, en donde o único que poden conveniar son 200, por poñer o caso. É dicir, non é unha cuestión que depende de nós e, xa digo, non contábamos nin siquiera con elo. É unha boa opción, por certo, se algún veciño yo comenta, é unha moi boa opción. Nos estamos animando realmente aos que veñen por aquí a preguntar a que o asinen, porque, asinan eso, o precio é un precio relativamente bo, e se olvidan desa xestión das faixas. Como comentario extra, non se podía intentar meter a faixa secundaria toda que bordea o polígono de Bergondo? Non. Había uns criterios, pode repasalos vostede en aquel no propio convenio, e eses criterios, xa digo, nós non éramos ningún concello, apuntei aquí precisamente ese, porque además eran os criterios
Tamén era se somos concellos con un vento do nordés importante, pois estamos falando, claro, concellos de costa, pois da comarca do Ortegal e por aí, que poden tamén ter outras problemáticas. E sobre todo isto estaba moi pensado, porque además si é certo que así se nos explicou no seu momento na delegación na Coruña os alcaldes e alcaldesas cando se nos citou para isto, estaba moi pensado para o gran problema que hai en Galicia e que había, que é en Ourense. Entonces, bueno, ofrecer esta posibilidade. Entón, xa digo, non contábamos ni siquiera con esta posibilidade e, bueno, está ben. Ok. Mira, o Concello ten algún beneficio por ter, digo, beneficio económico, por ter, dende hai ben anos, ocupada a parcela municipal polo consorcio dos contenedores? Non, na parcela que non están, como vostede comenta aquí, amoreados, os concellos están depositados temporalmente, hai contenedores novos, de feito incluso son dos de nova recollida, dos de recollida lateral e contenedores xa usados. Non hai ningún beneficio porque non temos nin ninguna concesión nin ningún contrato. Mentre a parcela está vacía, os contenedores non molestan e a diferencia de outras veces incluso está limpa. No momento en que sexa precisa para o concello, buscan outra ubicación e listo. Perfecto. Por que este ano non se limparon as franxas de maleza no polígono? Pois porque é unha cuestión que non se pode facer todos os anos, non se fixo antes e non se vai tampouco poder facer agora todos os anos, e veremos incluso para o ano que ven. Por que se limpas as parcelas municipales no polígono? As parcelas municipais non é correcto, isto é falso. A que está pendente de limpar é a que vostede especifica aquí, que é a que ten ese vehículo da policía, e é pois porque hai que facer unha labor á man. Xa, a outra parcela que é municipal só se limpou a parte frontal, a que estaba pegada ás naves, non se limparon os cómaros. Se limparon as parcelas. Pero a parcela inclúe toda a parcela, non unha parte. Sí. Por eso que a apreciación son as parcelas. Se limpou parte dunha parcela e a outra está sin limpar. A mí me preocupa a segunda parcela, a que ten o coche, máis que nada porque temos un vehículo no mitad dunha... Bueno, vostede ben o pode ver. Cales son as medidas que o Concello vai adoptar para que non se siga inundando a zona da gasolinera do polígono industrial cada vez que chove forte? É que isto todos os invernos inunda. Xa lle contestei antes ao voceiro tamén do Bloque Nacionalista. Pero algo teremos que facer, porque se inunda con fecales que lle entran a varias naves. Non, si... Bueno, con fecales foi certo este ano. Xa digo, se fará unha revisión do colector e unha limpieza maior do colector. Vale. Cales son as medidas que vai a topar o Concello cando chova e salten as tapas das arquetas que baixan pola parroquia de Guísamo no polígono de Bergondo? Se refire ao polígono? Sí, no polígono. Hai unhas arquetas na vertical. O digo porque é certo que tamén en Guísamo, na Nacional Sexta, estes días... Pero esta é continua. Esta é cada vez que chove un pouco forte, esas tapas saltan e quedan, eu digo porque vai Protección Civil a tapalas case sempre. Revisaremos esas tapas. No, pero o tema é que sale moitísima auga, porque é imposible que non se destapen. É como se non tuvera caudal suficiente para soportar a presión que baixa, todo saltan. É o malo que quedan ao lado. A presión que ven é moi forte, obviamente, porque ven dunha costa moi importante. Pero está no medio da carretera, digo yo porque, bueno, sufriron as miñas carnes tamén. Cales son as medidas que você vai adoptar para que non se repitan episodios de rotura de tuberías de auga no motor económico de Bergondo? Pero comentei antes, xa. Pero antes comentou que, por o que poden apuntar, que así que era bella a instalación e que se están reparando estas cousas puntuales, pero non sería obxecto de revisar? Xa o comentei que precisamente que xa temos falado deste tema, o concelleiro máis eu precisamente de facer xa esa renovación total, pero ahora está renovada nunha meirande parte xa, precisamente por mor desas roturas. Sí, eso sí que sería convite, facer xa esa renovación definitiva. E insisto que lle dixen ao concelleiro tamén antes ao voceiro de BNG, eso non implica que en algún momento accidentes os pode haber en cualquier momento, igual que na rede no resto, sexa polígono ou non sexa polígono. Nos dimos vecinos que do 15 de agosto hai problemas no alumbrado na C164 desde Miodelo hasta os Condes. Encenden a pan, están en Miodelo 3 ou 4 días apagadas, en os Condes a rotonda está apagada moitas noites.
non é desde o 15 de agosto, realmente de feito é dende antes. E como xa temos comentado varias veces, o proxecto do IDAE, o segundo proxecto do IDAE que todavía temos que licitar e que está concedido, xa levaba precisamente, e leva unha maior dotación de cuadros, de reforzo de cuadros e de cableados. Agora, efectivamente, pois as luces teñen saltan máis, pero non solamente saltan aquí, se nota aquí, saltan tamén en lugares de Guísamo, saltan, pois efectivamente, entonces neste segundo contrato, para o ano que ven, cando este rematado, esta será unha cuestión que quedará solventada. Hai unha posibilidade de ter un teléfono de emerxencias para chamar pola noite? A empresa que está mantendo o alumeado? Non, porque ese teléfono de averías existe, pero non está habilitado para o uso veciñal. Estes avisos teñen que pasar precisamente polo Concello. Non foi estipulado, de feito, no prego de condicións, e ademais non imos tampouco a facelo, hai que licitar de novo, porque hai que facer despois un cotexo entre os avisos que se pasan e a facturación que se recibe. Sería imposible de... Entendo esa preocupación dos veciños, pero sería imposible. As fontes do Concello, as fontes salvadores, están en bastante mal estado. Fíxose bastante traballo de mantenimento, pero van a estar outra vez bastante... Non, o que se fixo foi un proxecto de renovación en moitos dos seus casos. Agora o que están é, teñen erva ao seu redor, pero non están nun estado lamentable, precisamente porque se fixo esa obra de renovación. Algún ten que entrar con GPS para non perderse na erva. Non o creo. Durante os camiños pasa o mismo, incluso algúns que foron asfaltados, as ervas chegan ao medio. O medio é unha exageración pola súa parte, o camiño ten casi 3 metros. É certo, os camiños se desbrozaron todos, pero agora está volvendo tamén a crecer a erva e por eso xa se está outra vez procedendo ao seu desbroce. E máis todavía, estuvemos con moitísimo sol, toda esta auga que está vindo ahora estes días vai a facer que dentro de unha semana se note e se vai a notar. Durante o verán estuvo prohibido o aparcamento na Praia do Pedrido. Para o próximo ano pensa facer prazas para que poidan aparcar as persoas discapacitadas? Pero que non é certo, non estivo prohibido o aparcamento no Pedrido. A xente que foi á praia aparcou a meirande parte. O que se fixo no Pedrido e en Gandarío foi regular o aforo das praias a través do aparcamento. É dicir, tiñamos unha obriga que era regular o aforo de persoas na praia. Unha das fórmulas, outros concellos habilitaron outras, é precisamente regular o aparcamento. O ano que ven veremos se temos que convivir no verán co COVID ou non, e as instruccións que saian, porque igual que saíron protocolos para ensino, tamén saliron protocolos precisamente para adecuar as praias a esta situación. E o que sí é certo que se fixo foi evitar que se aparcase nos viais de circulación. E aínda así temos un espazo, tamén unha zona verde que é de dominio de costas, en donde se están aparcando os coches, e a idea que ten Costas precisamente é de non seguir permitindo eso. Por lo tanto, o aparcamento no Pedrido, entendemos as queixas, porque sí que é certo que este ano veu moita máis xente ao Pedrido. Pensaban que ao mellor o control que se facía en Gandarío non se facía no Pedrido, e tamén se estaba facendo ese control no Pedrido. E este ano houbo que facelo, e para o ano xa digo, dependerá... Para as persoas que teñen reducida mobilidade... Pero para eso sempre hai prazas habilitadas, e ao mellor hai que habilitar un par delas máis, e por suposto se fará, pero non como noutros anos, está claro. As ruas municipais están invadidas de maleza, en algúns lados teñen 60 centímetros, van a limpalas? Non están todas invadidas de maleza, como parece suxerir a pregunta que vostede fai, pero sí. Durante estes días e estas semanas a prioridade siguen sendo os traballos en centros escolares e arredores, porque xa non tanto no interior sino no exterior, e despois se poderán acometer eses servicios.
O dos baches, supoño que tamén habrá un plan de bacheo, porque hai Se algúns empezou a bachear xa por parte dos operarios municipais. Bachear, é dicir, bachear exclusivamente. Pero como lle comentei na anterior pregunta, por agora o parte do persoal municipal está facendo labores todavía nos arredores dos centros escolares. Cando se remate aí, se reforzará este bacheo e ademais se vai a comenzar a executar un plan xa de rebacheo de 25.000 euros aproximadamente, que xa está contratado e que en vindeiros días digo yo porque estamos en outono. Sí, e de feito a mellor época para bachear ou rebachear non é precisamente cando chove. Bueno, aínda vai quedar moito bon tempo. Sega a desbordarse o rego de Río Maior en Aguas Ríos por riba da estrada, é dicir, cada vez que chove un pouco forte no polígono xa lle pedimos... Pero non é que chova e que caia a auga do polígono, aí xa é unha cuestión tamén de gravidade e da propia... Do tubo que é moi delgado. Pero ese é o malo de poñer tubos e facer que os ríos ou os regatos vayan por tubos que van por debaixo da carretera. Xa o sei. Con outro tubo máis se podía solucionar. O tema é que salta tanta auga. Precisamente por eso salta tanta auga, pois igual que pasa en Callou. E a auga busca o seu espacio. A día de hoxe dubido moito que esas cuestións foran autorizadas xa por augas de Galicia, pero bueno, intentaremos ver a posibilidade de Callou xa fai tempo que se había dito que se ia buscar unha solución, pero no Río Maior de Lubre coa limpia. Isto do polígono é exagerado. Pero non é a auga do polígono, porque é a propia gravedade tamén do propio e a propia escorrentía do regato. Os veciños de Lubre, sobre todo os de Fondal de Lubre, os que pegan ao río, queixase que estes días cando chove forte baixa ao río, a parte de moi negro, pero con un cheiro a fecales que mete medo. Pois cando se lles obliga a todo o mundo a engancharse ao saneamiento, cando xa poidan facelo, pois precisamente eso é o que temos que seguir traballando na dotación de saneamiento. Pero non me dixo vostede que o de Lubre ainda está pendente que vai para largo, claro. Pois mire, ou é nese momento e alguén pode descubrir quen é o veciño que ao mellor está... Non, pero isto non é un veciño, se ten que vir de máis arriba porque é demasiado... Eu estuve, cando me chamaron, estuve na casa de Patiño, que sabe vostede calé, e aquilo era unha exageración. O ano pasado houve varias incidencias que viñan do polígono do Espírito Santo e que era unha cuestión do Concello de Sada. E é certo que afectaron en varios momentos... Non, o ano pasado non, hai 2 anos xa. E en varios momentos afectaron a vivendas e a veciños de Lubre. Creo que a situación no polígono do Espírito Santo non está todavía regularizada de todo. Vale. Estamos en outono e ainda non se limpou a finca de Cortés. Me parece que xa a calquer veciño lle mandamos 500 cartas, incluso os amenazamos con que limpen estes que son un banco. Lembren vostedes que este ano se ampliou o prazo de involuntaria precisamente para poder facer a xestión da biomasa e que non era xa o 31 de maio, estamos falando que involuntaria era o 16 de xullo, un prazo, bueno, pois que xa se vai bastante do que sería o habitual, pero que hai mes e medio entre unha cousa e outra que xa non están de todas formas xa requeridos. De todas formas, despois nos lamentaremos se algún día arde, porque jabalís ali hai para aburrir. Tamén nos hai en outras partes do Concello, non? Pero non na mitad dun pueblo como Guísamo. Cales son as medidas que van a adoptar coas denuncias de veciños acerca da aparición de ratas en Bixoi debido á falta de limpeza dos terreos que están, parece que son do Pazo? Vamos a ver, Bixoi é unha parroquia, que o saiba, non? Sí, pero hai unhas denuncias con firma que se presentaron por registro no Concello. Unhas denuncias con firma presentadas no registro do Concello? Pois miraremos o registro porque a concelleira que se lle suelen pasar esas cuestións me está poñendo unha cara rara. En todo caso, e dado que hai algún persoal municipal que está de baixa, pois non vai a ser que o mellor este aí. Non temos ningunha queixa, excepto a que unha veciña lle trasladou ao concelleiro de Medio Ambiente. E se é esa queixa trasladada puntualmente, non é a parroquia de Bixoi como tal. Entonces, bueno,
repasaremos o rexistro. E iso sí, lle agradecería que despois fora da emisión Hola, vai bien. se me diga algunha das persoas que presentou simplemente para poder facer a mañan búsqueda. pido unha copia e llamando porque Vale, pois se lle perfecto, parece. para poder facer polo menos a búsqueda no E rexistro. con respecto ás fincas do Pazo que están por fora do Pazo, máis por dentro, porque non se require que limpe as Que Pazo? fincas. O Pazo de... En donde? En Bixoi, coño, como Na se chama? Quinta de Cortón? Sí, na Quinta de Cortón. Uh-huh. As fincas que estén por fora do Pazo, que están sin limpar, que están limpando os veciños, Claro que se lle require, igual que a outro Pero propietario. non limpan. Teñen que limpar os veciños porque que lle entra toda a maleza para dentro. Bueno, en algún caso creo que é un pouco exagerada esa manifestación. Bueno, perfecto. Pues así o trasladarei, se non lle importa. Sí, no, e bueno, vendo algúns comentarios que hai por aí, pues bueno, tamén creo que as formas non son as máis axeitadas, pero Por a miña parte. No, por Dios. Non me refiro a vostede. As denuncias ou os avisos hai que facelos en donde hai que facelos, pensexa a través dos representantes municipais, como podan ser vostedes, ou a través precisamente a través do rexistro municipal ou incluso dunha chamada telefónica. Perfecto, tal e como fai vostede, simplemente lle pido máis datos. Vale, Está ben. perfecto, pero que non lle falte ao respeto. No, e por Dios, que entendame, por favor, que non foi vostede. Vale. No. Algún rogo pregunta máis? Levantamos a sesión.